Un ano máis imos celebrar o Día das Letras Galegas, que, como sabedes, foi unha idea do noso escritor Francisco Fernández del Riego. Este ano, a autora homenaxeada é Luisa Villalta. Esta muller era, ademais de escritora, violinista e profesora de galego nun instituto. Cando Luisa era só unha nena, nas clases de lingua castelá descubriu os caligramas. Un caligrama é un poema que non só se lee, senón que tamén se ve. As letras toman forma e relacionanse co que o poema di. Gustábanlle porque ela sempre amou xogar coas palabras e atopar novas formas de crear poesía. Luisa tamén formou parte da primeira xeración de profesores e profesoras de galego. Empezou o seu traballo polo 1988. No fondo histórico da biblioteca atopamos o primeiro libro que utilizaron os nenos e nenas deste colexio para estudar galego. Chámase Campo e Mar Aberto, da escritora Dora Vázquez. Por iso, escollemos algún dos poemas que imos a ver e recitar, como homenaxe non só a Luisa Villalta, senón a todo profesorado que se preocupou de que o galego formase parte da nosa vida escolar. Feliz Día das Letras Galegas! Luisa Villalta, pero adaptamos un pequeno poemiño que se titula Xogos, vale? Xogos de nenos e nenas, soltas ao aire, sorrisos e trenzas, as nenas as plazas, fenden a tarde, con voces frescas, velas antigas, das noites.
nosas lendas por toda a terra. Vean as estrelas. Xoga neno. Xogos de nenos. Por todas abraza. Sorrisas de brincadeiras. Pobre princesinha, cenano, mida, castigou na fada que fora esquecida a clavarse o fuso e douse dormida. As aves cantaban, pero ela dormía. Dormían as plantas, pero ela dormía. Dormía o castelo, dormía, dormía. Que bela princesa, senano dormida. Ali o príncipe a despertaría e todo o castelo tenería vida. Alumnos de quinto, vamos recitar un poema de Luisa Villalta. A mam, esta mam que te procura. Debuxa o lento amañecer sobre o teu corpo. A mesma mam que onte a noite un a un. Baixo as doces degraus da tua camisa. Descorreu a cortina do artificio. Puxo o tempo a brillar na tua pel. E no teu sexo agora ten sereo. A man, esta man, conteno todo. O balcón do teu dormire sobre o meu leito. O teu soño de onte é de desexo. E a selva de mañá a incógnita cegueira. Ela fabrica o teu molde desde o saúdo. Cando te vin preto de min por vez primeira. Contacto de outros corpos e os seus buques. De deuses, guerras e leviandades. Xoguetes rotos de risas desafiadas. De ti recebo o gozo de moverse esta man. Artesá a materia dunha vida. E tamén do vacío impreso en lume. Co que te volverá a formar despois no frío. Os nenos de sexto de primaria imos recitar o poema de Luisa Villalta, Obelisco. A túa estatura estaba escrita no proxecto da cidade compacta. Os edificios medran cada día. Faltan por agromar aínda os máis altos de todos. Por cima xa é medida visível. As antenas atentas prolongan o vacío até algúns centros. Afastados dispersos polas rúas de algúns outros continentes. Por aquí pasan de cote os viandantes puntuais, mostrando a orgullosa hora. Cando o seu obelisco interior.